É o peor pesadelo para un criminal. Un policía que está como unha rejadera. Ti estás seguro que pasaste o examen psicológico da policía? Pois sí, sí que estou tarao e ata me bebo o vao das ventanas. Non, que da broma, ademais te dar Ia retirarse no seu chalé como Deus manda e agora vais arrepentir de non telo feito. Na pipa, hostia! Que fa, gilipollas, ai, pa, fa, coño. Señor Murta, este é o seu novo compañeiro. Compañeiro de que? non me jode que xa tou vello pa esta merda, home. Dous policías que se levan como un can e un zapato. Eres un cajabandurria. E ti máis. Quen o dio é cucú ao revés. Puta madre, home. Con estes dous xuntos que se preparen os malos. Pau, pau, van. Arma letal. Non mates a ninguém. Eu, por favor. Toma pelotazo a ver se se che aclaran. Este tá moi jamado, Ui, podo voar. Badabum. Por que estás tan tarado? Cousas da vida. Toma, hombre, por electrocutarme os collón. Bam, bam. Supoño que será mellor registrarte como arma psiquiátrica. A mí gustame máis arma letal. Ten máis puncho. Arma letal. Xa nos mellores cines. Se queres comprar a entrada, bueno, vas de lado porque a película estrenouse no 87.